Imos facer un exercicio donde imos calcular, estudar as posicións relativas das asíntotas dunha función, da función que vemos aí expresada na pantalla. O procedemento para resolver este exercicio será primeiro calcular a expresión das liñas rectas que forman as asíntotas. E unha vez que teñemos calculado esa expresión analítica das rectas que forman as asíntotas, estudaremos se a gráfica da función, a curva, vai por riba ou por debaixo desas rectas, ou pola esquerda ou pola dereita, dependendo dos casos, non? Imos entón, en primeiro lugar, a calcular as asíntotas verticais. Sabemos que unha asíntota vertical prodúcese nunha función naqueles valores de x donde a función non está definida. Como esta é unha función racional, para as funcións racionales isto ocorre naqueles puntos, para aqueles valores de x donde se anula o denominador. Entón, o que facemos é coller a expresión do denominador igual a cero e despexar os valores de x para os cales este denominador se anula. Neste caso, estamos falando do x igual a 0 e do x igual a 2. Aínda así, facemos o que é a diferenciación xeral de asíntota vertical, é dicir, calculamos o límite da función nas proximidades do punto onde a función non está definida. Neste caso, será no 0 e no 2. Dese xeito, confirmamos que o límite, cando x tende a 0 da función, tende a infinito, o que significa, segundo a definición da asíntota vertical, que en x igual a 0 existe unha asíntota vertical. Agora facemos o mesmo para outro valor de x que anula o denominador, para x igual a 2. Desa forma, calculamos o límite cando x tende a 2 da propia función e danos tamén que é igual a infinito. O cal implica ou indica, segundo a definición, que a recta x igual a 2 é tamén unha asíntota vertical. Hai que lembrar aquí que este tipo de límites se calcúlanse sustituindo o a x polo valor da x donde estamos calculando o límite. Neste caso, o último, o 2, non? Se facemos isto neste límite, observamos que nos dá un valor finito no numerador e 0 no denominador. E sabemos que un valor finito entre 0 dá sempre no límite sempre o infinito. Agora, o que facemos é representar no eixe de coordenados esas dúas rectas para as que calculamos as asíntotas verticais. A recta x igual a 0 e a x igual a 2. Iso faise para ir poñendo nese plano coordenado toda a información que vamos sacando, para ir tendo datos, para ir tendo informacións para, ao final do exercicio, poder ter unha idea de como é a gráfica desta función. Estudar o comportamento da x ao redor desas dúas asíntotas verticais, ao redor deses valores para os que non está definida, x igual a 0 e x igual a 2, é o que se chaman límites laterales, que se trata de calcular o límite cando a x tende a eses valores tanto por un lado como por outro, tanto pola esquerda do 0 como pola dereita, tanto pola esquerda do 2 como pola súa dereita. Calculamos primeiro o comportamento da función á esquerda do 0, é dicir, cando toma a x valores moi próximos a 0, pero pola esquerda, ou seja, valores un pouco máis pequenos. Vemos, se nos fixamos na expresión da función, que cando eso ocorre, a función tende a menos infinito, é dicir, dispárase para valores negativos moi altos. Cando directamente non se ve observando a función cal é ese comportamento, se tende hacia máis infinito ou hacia menos infinito, o que se fai é dar un valor a x próximo ao 0, neste caso pola esquerda, non? Por exemplo, menos 0,1, non? Vemos, se facemos neste caso esa operación, danos un valor de menos 4,77. O valor, o número, é o de menos, o que nos importa é o signo. Dado que é un signo negativo, iso quere dicir que según nos vemos acercando ao 0 pola esquerda, a función iráse facendo cada vez máis negativa, por iso tende a menos infinito. Se facemos o mesmo, pero calculando pola dereita, é dicir, para valores un pouquiño máis grandes co 0, moi próximos ao 0, pero un pouco máis grandes, vemos tamén, polo mismo mecanismo, utilizando o mismo sistema, que a función tende a máis infinito, que se dispara cara valores positivos moi grandes. Visto na gráfica, ves aí perfectamente, facemos un esbozo, non, de como se comportaría a función nas proximidades do 0, vemos cando x tende a 0 pola esquerda, é dicir, cando nos acercamos a 0 pola esquerda, a función vai tender a menos infinito, por iso empezamos a dibuixar, facemos os esbozos dese comportamento. E cando a función tende a 0 pola dereita,
a función tende a máis infinito. Por eso facemos tamén o esbozo nese caso, non? Para ter esa información cara ao futuro, saber como se comporta a función en todo o seu recorrido. Se facemos a mesma operación para x igual a 2, é dicir, pola esquerda do 2, por valores un pouco máis pequenos que o 2, pois vemos tamén, observamos, vese, ou podemos calcular que a función tende a menos infinito. Neste caso, damos un valor un pouco máis pequeno que o 2, por exemplo, 1,9, e vemos que nos dá menos 103, que, dado que é un valor negativo, eso é o que nos indica que a función vai tender a menos infinito. O mismo facemos para valores un pouco máis grandes que o 2. Damos un valor un pouco maior que 2, neste caso 2,1, por exemplo, e vemos que nos sale un valor positivo, non? máis 0,27. Iso xa implica automáticamente que a gráfica, a curva, a función, cando x tende a 2 pola dereita, vai tender a máis infinito, vai se disparar para valores positivos moi altos. Facemos tamén o esbozo, no caso de x igual a 2, igual que fixemos para x igual a 0, e vemos eso, non? Cando x tende a 2 pola esquerda, cando se aproxima o 2 pero pola esquerda, con valores un pouco máis pequenos que 2, a gráfica, a función, vaise ao menos infinito. E cando a x tende ao 2 pola dereita, cando son valores un pouquiño máis grandes que 2, a función tende a máis infinito, faise infinitamente grande. Imos agora a estudar a posibilidade de que teña ou non asíntotas horizontais esta función. Vimos en teoría que unha función terá unha asíntota horizontal cando se x tende a infinito, se x tende a valores moi grandes positivos ou moi grandes negativos, entón esa función tende a ter un valor concreto, un valor real. Non se fai infinitamente grande ni infinitamente pequeno. Neses casos, a función ten unha asíntota horizontal precisamente nese valor real o que tende a función cando x tende a máis ou a menos infinito. Nas funcións racionais, polas propias propiedades dos límites, tal como aprendemos a facelos, para que eso ocorra, para que ao tender x a infinito a función tenda a un número concreto, a unha constante, o grau do numerador ten que ser obrigatoriamente igual ou menor que o grado do denominador. En outro caso, non existirían asíntotas horizontais. Neste caso concreto, no exercicio que estamos a facer, o grau do numerador é 3, o grado do denominador é 2, co cal xa sabemos de antemán que non vamos ter asíntotas horizontais. Aínda así, se facemos o límite, vemos perfectamente que cando x tende a infinito, esta función vai tender, dependendo dos valores, a máis menos infinito, non? Pero nunca a un valor concreto. Eso débese a que o grado do numerador é maior co denominador, co cal, cando a x se fai moi grande, a función farase infinitamente grande, ben positiva ou ben negativa. Como viñamos dicindo, dado que o límite desta función cando x tende a infinito non é un valor real, non é un valor finito, senón que é un valor infinito, xa podemos deducir, podemos asegurar con toda rotundidade que esta función non vai ter asíntotas horizontais. Lembramos aquí as propiedades dos límites das funcións racionais, dos límites no infinito, que se facían simplemente observando os termos de maior grado do numerador e do denominador. Cando o grau do numerador era maior co denominador, a función tendía a infinito. Cando eran iguales ao límite, a función tende ao cociente dos coeficientes dos termos de maior grado. E cando o grado do numerador é menor co denominador, entón a función no infinito tende a cero. Lembrar estas propiedades é fundamental a hora de facer este tipo de exercicios. Imos agora calcular e estudar as posibles asíntotas oblicuas que teña esta función. Vimos en teoría que no caso de que existiran asíntotas horizontais, automáticamente poderíamos deducir que non existían asíntotas oblicuas. Como cando calculamos o apartado correspondente, sacamos ou deducimos que non existían neste caso asíntotas horizontais, non temos información do que vai ocorrer cas oblicuas. Teremos que facer cálculos de forma analítica para saber se existen ou non asíntotas oblicuas nesta función.
Por outra banda, tamén vimos na teoría que nunha función racional, como é o caso que estamos a facer, existen asíntotas oblicuas cando o grao do polinomio do numerador excede nunha unidade o grado do polinomio do denominador. Se nos fixamos na función, esta función ten o polinomio do numerador é de grado 3, o polinomio do denominador é de grado 2, co cal xa podemos deducir que vamos ter unha asíntota oblicua, é dicir, unha liña recta que a cal vai tender a función cando x tende a máis infinito e a menos infinito. Dado que esta asíntota oblicua é unha liña recta, esta recta terá unha ecuación, non? Tal como vemos na pantalla. Desta forma, teremos que I é igual a mx más n, donde m será a pendente da recta e n será a ordenada na orixe desa recta. Para facer os cálculos, para coñecer a recta, teremos que coñecer, por tanto, o valor da pendente e o valor da ordenada na orixe. O valor da pendente m defínese como o límite cando x tende a infinito da propia función dividido entre x. Se facemos os cálculos tal como temos na pantalla, vemos que resolvemos a indeterminación infinito partido por infinito, facendo o cociente dos dous coeficientes de maior grado dos dous polinomios, 3 entre 1, 3, co cal ese límite valdrá 3, é dicir, a pendente da asíntota oblicua será 3. Se facemos exactamente o mismo para n, que se definía como o límite cando x tende a infinito da propia función menos a pendente por x, facendo ese límite, volvemos a ter outra vez un límite de dous polinomios, do cociente de dous polinomios que teñen o mesmo grau, co cal o límite será o cociente dos dous coeficientes, neste caso 6 entre 1, que é 6, co cal a ordenada na orixe desta asíntota oblicua terá un valor de 6. A ecuación da recta, polo tanto, desta recta que é a asíntota oblicua da función será I igual a 3x máis 6. Unha vez que coñecemos a ecuación da recta que forma a asíntota oblicua, representámosla no plano coordenado para ir vendo como se comporta a función ao redor desa recta. Lembrar que a función cando x tende a infinito ou cando x tende a menos infinito vai tender precisamente ao valor da recta, co cal convennos sempre ter a expresión gráfica, non? Para poder entender mellor o comportamento da función. Pasamos entón a estudiar, precisamente para saber o comportamento da función nos extremos, a estudiar a posición relativa da curva da recta, que consiste en coñecer cal delas vai por encima con respecto á outra, se cando x tende a infinito vai por encima a curva ou a recta, ou cando x tende a menos infinito se vai por encima tamén a curva ou a recta. Sabemos que, como dicíamos antes, a función tende a acercarse moito á recta cando x fai moi grande ou cando x fai moi pequeno. Desa forma, o límite da función cando x tende a máis ou menos infinito tenderá precisamente a expresión da recta, non? A 3x máis e neste caso. Entón, se facemos o límite no infinito, da curva menos a recta, poderemos saber cal é maior. Vai ser o límite que tende a cero, pero se coñecemos cal é o signo dese cero, é dicir, se un pouco menos que cero ou un pouco máis que cero, poderemos saber cal das dúas é maior, se a propia función, se a curva. Lóxicamente, a que sexa maior será a que vai por encima da outra no que é na propia gráfica da función. Dese xeito, se empezamos pola rama dereita, é dicir, cando x tende máis a infinito, calculamos o límite da función menos a expresión da recta, menos a expresión da asíntota oblicua, e sálenos a expresión que temos aí. Facemos os cálculos oportunos e, ao final, quédanos un límite dunha función racional donde o grado do polinomio do denominador é maior que o do numerador. Polo tanto, lóxicamente, nese caso, tal como vimos na teoría, será un límite donde tende a cero, non? Se analizamos polo miúdo o valor deste límite, pois vamos ver que, inda que tende a cero, vai ser polos valores positivos, o que quere dicir que, tal como fixemos a resta, a curva é maior ca a propia recta, co cal a curva irá por encima da recta cando x tende a máis infinito, pola rama dereita da gráfica.
Se facemos o mismo para a rama esquerda, é dicir, cando x tende a infinito dá a expresión da función menos a expresión da recta que forma a asíntota oblicua, volve outra vez a salirnos, como é lóxico, unha función racional donde o grado do denominador é maior que o grado do numerador, co cal vai ser un límite de que tende a cero, pero se vemos cal é o signo dese cero, é dicir, se vai ser un valor positivo ou negativo, vemos que neste caso é negativo, o que indica que a recta vai ser maior que a curva cando x tende a menos infinito. Iso quere dicir que a curva vai ir por debaixo da recta cando x tende a menos infinito, cando x ten valores moi grandes pero negativos. Se iso o levamos á gráfica onde tiñamos representada a recta que forma a asíntota oblicua e facemos un esbozo do comportamento da curva con respecto a esa recta, vemos o dibuixo ou a expresión gráfica que temos na pantalla, non? Así, desa forma, podemos ver que cando x tende a máis infinito, cando estamos nos valores moi positivos do eixe x, a curva vai por encima da recta. Así facemos o esbozo aquí para que se vexa. E do mesmo xeito, cando x tende a valores moi negativos, cando estamos na rama esquerda da gráfica, para cando x tende a menos infinito, a curva vai por baixo da recta, tal como vemos tamén aquí, non? Iso danos xa unha idea moi aproximada do comportamento da función para moitos valores. Neste caso, cando x é moi grande, cando x é moi pequeno, ou nas proximidades de x igual a 0 e de x igual a 2. Se facemos unha idea ou unha extrapolación, non, de como pode ser a gráfica no seu conxunto visto como son as asíntotas, podía salirnos algo como o que temos na pantalla, onde se representan as tres asíntotas, as dúas verticais máis a oblicua, e se unen xa eses esbozos dos que tiñamos. Evidentemente, para coñecer exactamente como sería a gráfica, teríamos que coñecer outras cousas, como os máximos, os mínimos, os puntos de inflexión, a propia curvatura da función ou os cortes cos eixes, por dicir algunha das características que habría que calcular para ter o que é o dibuixo exacto da función. Pero, bueno, tendo as asíntotas e sabendo, non, que a gráfica non pode cortar esas líneas rectas cando se dibuxa, pois podemos ver ou supoñer que unha función como esta pode ter esta representación. De feito, neste caso, é a representación exacta que tería a función.